En definitiva, como ven, todo queda pendiente, lógicamente, de que se eleve a final deste ano ese programa de feiras para o vindeiro ano, xa será no 2011, pero en todo caso parece que hai boa intención por parte da xerencia da Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada. Cambiamos de asunto para chegarnos agora ao Entroido, que está a volta da esquina, e hoxe dábase conta polo miúdo das distintas actividades que terán lugar. Facía o concelleiro de Cultura Manuel San Martín Ovelleiro. Por certo, que hai un cambio a lo menos significativo, e é que os grandes actividades do Entroido non serán, como ata agora, na praza do Concello, senón que serán na praza da Feira. Isto é debido a que a plaza do Concello xa se quedou pequena, como podemos observar o ano pasado e o ano anterior, para a calidade e a cantidade do evento. O ano pasado, algunhas das parroquias que participaron, pois quedaron descontentas de que non puderon expoñer o seu traballo que tanto esforzo lles supón ao longo dos días de preparación, para logo pasar por aquí pola plaza dun xeito efímero, sin apenas podelas valorar no seu xusto precio. Entonces, tanto os actos do martes como os do luns rematarán na plaza da feira, e ali estará instalada unha plataforma para estes eventos. Só a detallar a programación, empezaría o sábado día 13 de febreiro a partir das 4:30 da tarde, sobre as 4:30, 5 da tarde, con un baile, o que se chama baile infantil de disfraces, que se celebra nunha discoteca daqui do centro da Estrada. Non é só baile, evidentemente, senón que ali haberá xogos, haberá obradoiros e outras actividades que contamos coa colaboración, a parte dunha persoa, unha animadora sociocultural que hai na residencia de maiores, tamén coa Cruz Roja. Pola noite, na zona de marcha, na zona dos viños e dos pubs, haberá un concurso de disfraces similar ao que houve o ano pasado. Todo isto o sábado. O domingo é o día que dedicamos aos maiores. Organizamos un baile de disfraces que terá lugar na residencia, salvo que estuvera moi bo tempo e se pudera levar á plaza do mercado, pero coidamos que tal como estamos en pleno inverno, que será mellor dentro da residencia. O luns, día 15 de febreiro, pola tarde tamén, a partir das 4:30 da tarde, é o concurso de disfraces no que poden participar xentes de todos aqueles que queiran. Van a salir as bases publicadas nos distintos medios, son similares ao do ano pasado, pero ao mesmo tempo que hai ese concurso de disfraces, desde esta Delegación de Cultura sempre, de Educación neste caso, sempre se quixo tamén valorar e revalorizar o traballo que fan os distintos colexios e garderías no seu ámbito, para que todos aqueles que queiran pois nos lo veñan a mostrar aquí á Estrada. Por lo tanto, ao mesmo tempo que hai o concurso de disfraces, haberá tamén un desfile de rapaces, de escolares, que mostran os distintos traballos que fixeron dentro do colexio. Porque realmente levan un traballo importante, fan cousas moi dignas, é unha pena que quede só reducido ao ámbito do colexio. Entón, para que todos aqueles que o desexen poidan mostrar os traballos que fixeron, pois por iso se fai ese desfile. Estes que participen nese desfile estarán convidados despois ao final a un chocolate quentiño, e tamén recibirán un agasallo para o centro. Chegamos ao martes, que é o día forte, o martes de Entroido. A partir das 4 da tarde, aproximadamente, empezaránse a reunir as distintos elementos que formarán o gran desfile que rematará, como digo, na Plaza da Feira. Sairá da zona da rúa Antón Losada, da parte máis próxima á Avenida de Santiago,
despois da rotonda, ali se formará a caravana, despois subirá pola Avenida Santiago, despois recorrerá, non se meterá a Avenida Benito Vigo, senón que xunta a Correos, parará pola zona da residencia dos maiores, ali faremos algunhas carrozas, rodearán a feira e outras seguirán de frente, as que teñan capacidade para moverse, pois irán pola dereita e as outras seguirán de frente e volveránse a reunir pois para vir pola Rúa Carlos Sotelo hasta a Plaza da Feira, onde terminará. Estará encabezada polos xenerais a cabalo, que este ano son os que organiza a parroquia de Santeles, e a continuación pois irán carrozas, coros, comparsas, charangas, encontros de vellos, etc. Toda unha serie de cousas que teñen preparada as parroquias que participan. De momento as parroquias que participan, xente das parroquias, non como parroquias, senón xente de parroquias, está Santeles, que xa vai traer, Santeles só xa vai traer do orden de 8 cousas distintas. Tamén Couso, que tamén traerá unha cantidad importante de cousas. Ribeira, Berres, Lagartóns, zona do entorno de Oca, de distintos lugares onde abrangue o colexio de Oca, de Callobre, e algunhas máis que ainda están sin confirmar, sin cerrar totalmente,